boa tarde a todos, gracias por acompañarnos e grazas tamén a Cartabón por disponibilizar este lugar de resistencia cultural. Eu son o teloneiro de Luís e hoxe máis que outras veces, porque o que eu teño que facer aquí é presentalo, pero como a maioría de vos conocedes o mellor camín, pois non sei que decirvos, que vos non sepades. Bueno, Luís é un escritor, como todos sabedes, moi prolífico. Hai no que ler con calma, pero sin perder moito tempo, porque ainda ti non acabaches un libro e xa está con outro. Entón é unha cousa complicada. Eu recomendo sempre, en particular este libro que falamos hoxe, pero tamén dos outros, de lelos como quen toma unha copa de viño e escoita unha boa música. Lelo con calma, enchouparse das palabras, pero sin pasarse, porque se non se pasa xa está o libro seguinte aí nos andéis. Non só escribe poesía, escribe tamén narrativa, escribe artículos de opinión, de investigación etnoantropolóxica, pega a todo. Está moi presente nas redes, non sei cantos de vos conocedes máis ou menos a súa obra, pero é un tipo inconmensurable no sentido de que si, eu veño aquí como Paco Umbral a falar do meu libro, do libro dele. Pero se en vez do libro tivese que falar da obra, non podería, porque estaría facendo o guión e ele estaría moito máis adiante, non? Bueno, pois a parte da súa trayectoria literaria e digamos, como publicador de artículos, como colaborador en revistas, como activista cultural e particularmente activista pola memoria, nesta ocasión se nos presenta Marusía, que o tedes aí, que é un libro compendio. O mar é unha cousa é casi un tópico na poesía, non? Todo o mundo fai poemas ao mar e está moi ben. Pero no caso do Luís non só hai unha ollada, digamos, poética, que hai, claro está, pero o mar non só é un obxecto poético, sino que é un obxecto vital. Porque eu sempre digo de Luís que é un escritor, un poeta, neste caso, de kilómetro cero, de proximidade. Fala das cousas que ele conoce, das cousas que ele sabe, das cousas que ele toca. Eu tamén me podo poñer a escribir sobre o mar ou sobre a cría de piollos. Calquera pode escribir sobre calquera cousa. Pero cando alguén escribe do que lle é próximo, do que lle é real, do que toca, do que vive, iso lle dá a esa poesía, a esa literatura, unha categoría diferente. Entón nos presenta o mar como un lugar, pero tamén como un campo de xogo da vida. O mar, todos pensamos no mar como o pescador que vai a pescar, e iso tamén é o mar. Pero non só hai pescadores, hai os que traballan na marina mercante, as mariscadoras, a xente que está en terra esperando se veñen ou non veñen os que foron ao mar. O mar é toda unha teogonía casi, non? E el, sin meterse en descripcións, sí que nos transmite esa idea. Por iso eu digo que este libro é un libro compendio. Dicas ou consellos para ler este libro. Como vos decía antes, hai no que ler con calma. Ten a ventaxa que teñen todos os poemarios, que non é preciso lelos así nun sentido secuencial, podelo ler como queiras, de adiante para atrás, de atrás para adiante ou polo medio, pero sí que recomendo lelo completo e logo volver sobre aqueles poemas, sobre aqueles versos que máis nos interesen, e deixarse enchoupar, porque este é un libro para contaxiarse. Non é un libro onde ti esteas pendiente do desenrolo de unha cousa que vai acontecer ou non. Isto non é novela negra, non é novela, é outra cousa.
eu reclamo para Luís un título que xa está dado, que é o de poeta do mar. Se se considerar así a Bernardino Graña, entón haberá que inventar algún título para Luís, porque el é o mar, el conoce o mar. Como vos dixen antes, non fala de oídas, fala de cousas vividas. Falando de Bernardino Graña, e para non enrollarme máis, vos vou ler un poema deste libro dedicado a Bernardino Graña, que eu penso que representa, siquera simbólicamente, a idea deste libro, a idea do mar. Di así: Bernardino Graña, voz do Atlántico, fillo da terra onde as ondas cantan e os teus versos brillan nas salinas, no salitre, na luz da vida. Poeta de Cangas, mariñeiro de almas, as túas palabras son como redes que apañan historias esquecidas das xentes do mar e dos seus credos. Cantaches as xornadas dos mariñeiros, a súa loita e a súa esperanza viva, na brétema que envolve as rías e nas noites sen fin con alegría. Os teus poemas son barcos de vento cruzando océanos de soños e versos. Cada palabra é unha onda que abraza, cada rima un rumor de mar aberto. Que nunca cale a túa voz salgada nin a memoria dos teus poemas. No mar de Cangas, nos mares de Galiza, amigo Bernardino, as ondas sempre levarán o teu recordo. Xa vos deixo. Moi ben, moi ben. Bueno, eu dixenlle, vamos liar unha hora, pero pasouse 4 pueblos. 7 minutos. Pero ti crees que eu vou encher unha hora de amasar aquí? Bueno, ao final volvo a... Bueno, mira, vamos a ver. En primeiro lugar, darvos as gracias por vir, por vir hasta aquí, que é unha... iba a dicir que era unha obriga, pero non, pero bueno, pero casi. Porque vir a Cartabón era como vir a casa dun. Entón, estamos como se estivéramos na casa. Eu non sei se realmente son merecedor así de palabras como este home aí falou, Salo, que fixe un prólogo moi bonito para o libro, e teño que dicir que xa escribí uns cantos libros e este, que xa sea así ao final, cando quedou rematado, que máis me gustou, porque levo unhas fotos aí no medio de unhas jamelas, un tal, de Paco Chapela, o prólogo de Salo, o libro fixo no mano. É dicir, aquí hai un englomerado de amigos que todo o mundo axudou a facer algo. Isto non veu gratis. Gratis eles que non cobraron, pero evidentemente todos axudaron, non? E entonces por iso o libro mellor quedou así tan ben, penso eu. Hasta non quería ler moito, pero bueno, teño que ler algo, como dixía o outro. Unha vez foi unha presentación dun libro, e o chaval do libro leu un poema e dixo, bueno, acabamos. Claro, entón, oye, dixeron, le algo máis, carai, le algo máis, porque tampouco é así, non? Bueno, pois mirar, vou ler aquí un poema que, bueno, isto veu, todo ten un principio, todo ten un fin. Entón este poema fixeno cando unha muller dali de Moaña, pois que desgraciadamente se matou, tirouse ao mar. Entonces eu conhecíana ben, e, bueno, a noite, que suelo escribir a noite, sentado na cociña despois de tomar o leite, ali escribo, porque polo día non teño tempo. Teño a cabeza a forrolar, pero donde despois se escribe á noite. E isto dice así: mercadores de soños, ninguén puxo flores na túa tumba de rochas e sal.
loucos estamos todos, xogando a pescadores de fantasías, somos mercadores de soños. Procuramos esa parte da bohemia do mar libre, porque somos presos da liberdade. Escribo a túa locura, a loucura colectiva desterrada de nós mesmos. Navegamos pola estepa dos corazóns salgados, como corsarios sen barcos para navegar. Como héroes caídos dunha estrela, meditamos nas pequenas cousas e seguimos morrendo terra adentro. Quizais mañán alguén levará flores a túa tumba de rochas e sal. Isto veu por ese motivo, porque, bueno, pues, polo que fora, esta muller decidiu matarse e eu pusime así a xuntar 4 letras e surgiu así esta cousa, non? Todo ten eso, así, un pouco de... É un pouco tristeiro, pero está ben. Está ben. É como que un xa non ten abuelas, nen abuelos. Eu, o meu abuelo, por parte de miña nai, xa non o coñecín, nin abuelo nin abuela. Entón un día veu unha prima miña e dime: Luis, ti conoces o abuelo tal? Non. Entón troume unha foto pequerechiña daquelas de... Eu penso que era máis pequena que as do Carné, ainda. Pequeniña. E así era roso. E eu, pois mira, teño unha foto do meu abuelo que nunca... Nada. E chamábanlle o estanqueiro. Como carai se chamaba o estanqueiro se non había estanco? Non tiña estanco. Pero era un fenómeno. Era un estanqueiro de estancar agua. Nas veijas. Mira ti, Vos pensades que... Isto dixe así, mira, o profeta dos ventos. Isto vou-vos a contar, porque este poema, eu hubo unha temporada, ao pouco de casarme, porque me casei, un xoves, pero me casei. E ao pouco de casarme, anduve nun barquiño pequeno a Ardora, aquí con 4 velliños. E eu, claro, que vos vou a contar? Eu mareábame seguido. E máis eles fumaban aqueles celtas, botábanme aquela bocanada que xa me jodían a cabeza. Entón, bueno. E daquelas noites, con eles, que non ganábamos nadiña, sabes o que é ganar a semana 100 pesetas? Si, eu non vou máis, pero como vou ir eu aquí? Pero bueno, daquilo tamén me valeu, tamén aprendín con eles. E dixe así, profeta dos ventos. Miraba para aquel vello que envolvía a picadura da vida, descalzo pola coberta daquel soño, pobre, nunha sinfonía esgotada. O vello semellaba fondeado no sol, como unha lenda varada na praia. Era un profeta dos ventos. O vello lobo de mar fora embellecendo de escuro a escuro. Estaba cheo de recordos, traballando só, falaba para dentro. O vello lobo de mar era un sementador de estelas. Vivía arrastrado polos aires oceánicos. Era un experto na pesca de baixura. Con este vello lobo de mar compartín noites de pesca. Arrastramos polo aparello coas mans e sempre facía sitio para ese lance final. Foise un día cando xa estaba fondeado en terra. Apenas tiven tempo para despedirme del, pero o seu recordo perdura. Tamén no libro. E así, porque as cousas surden... Mira que foto chula, de Paco Chapela. Hombre, e a portada, que me dixedes? Hombre, isto é maravilla. Paco Chapela, que moitos pensan que é meu irmán, e non é. É primo. Non é un xogo, nin unha brincadeira. O mar e máis eu sabemos a verdade. O mar leva anos chorando vaguas de sal por aquelas persoas que foron enterradas vivas nas súas augas.
chora unha e outra vez como se estivera preso, con cadeas de coral, aquela ilusión perdida. As gaivotas berran como se quixeran facer burla de toda aquela desgraza. O mar, mais eu sabemos desa dor, que vive nas ondas, que xa máis sorrí, nin sequera cando o río bica o mar. O mar está preso coa memoria, e eu tamén. Isto é un pouco un reflexo daquelas persoas que foron fondeadas no mar no tempo da guerra que non hubo, no tempo do exterminio, e claro, era necesario facerlle así un pequeno recordatorio, porque foron unha xente moi comprometida, moi... Bueno, vou ler un poemiña máis, que creo que salían bastantes. Vou ler este, que dice aquí. Este era un barco. Se vades por Moaña, veredes que hai un monolito ali, do afundimento dun barco, que se afundiu ainda nunha xera, que lle chamaban o Ave del Mar. Poden ser os archivos, e aí topades que despois John Potter, o buzo que viñera aí a Rande a buscar os tesouros, bueno, pois gracias a él que lle pediron e tal, pois foi a Asís e ainda rescatou moita xente daquela. Eu fixera un artículo que eu publiquei no Faro de Vigo, pero volvíme loco a buscalo e non o atopo, e eu xa non estou para repetir nada, porque xa non recordo, cando faz unha cousa de segunda volta xa non é como a primeira, e olvídate, Teresita. Entonces eu fixera un artículo cando el volveu a Moaña, non sei se foron 50 anos despois, estuvo en Moaña ese home, pero invitado por o Asuntamento, e antes de marchar, xeran ali un pequeno homenaxe e tal, e antes de marchar quiso ir ao cementerio a visitar onde ainda había algúns daqueles que ele había sacado do mar, estaban enterrados, e foron ao cementerio. Daquela non había tampouco moitas fotos, non é como agora que estamos aquí asoballaos con tanta foto, pero daquela non había. Entón, as lápidas, se vades un día por Moaña ainda hai, mírase o Ave del Mar afundíndose no mar. É un debuxo que fixo un señor dali, que eu escribí un pouquinho a historia del, o señor Meiriña, era un pintor aficionado, pero pintaba unha maravilla, e o barco estáse afundindo nas aguas, eran os do Ave del Mar, porque claro, non había foto, non había fotografía para poñerlle, e por un lado foi mellor así, porque imaginarlos, non? E isto dice así: ese barco chamábanlle o Ave del Mar, pero realmente tiña outro nombre, que lle chamaban a Jata de Leta. Era indirectas destas que lle largaban o armador, non sabes, os mariñeiros e tal. O barco era de madeira gastada. A xente do mar chamaba a Jata de Leta. Aquela noite marcharon 26 mariñeiros pola mañán. Só volveu o recordo para quedar. O mar deixaba nos orfos, o pobo quedaba en débeda co amor, e esta vez o mar non preguntou: onde están aqueles mariñeiros? Nas miñas noites hai un mar de vaguas. Marcharon 26 mariñeiros, e o sol volveu a nostalgia, e a dor de orfos e viúvas que temos na memoria. Os soños encheron a bodega do barco, e nós lanzamos rosas ao mar para eles. Marcharon 26 mariñeiros, e só volveu a sombra dunha pena neste pobo mariñeiro. Así. Eu hasta creo que teña aquí un... Hostia, mira, teño aquí un que nombra a Vigo, pois terei que ler este de Vigo. Eu creo que aquí isto fixino, non sei se foi así un pouco, porque hubo un bran que quedamos sin chinchos, con tanto jo de chinchos aquí. Non había nada na plaza.
E realmente dice así: Chinchos. Á beira dos cantiles, a lúa proxeta a sombra pequena dun barco e un sorriso, cando o aparello ven cargado de chinchos. Conversamos de tantas cousas que sen decatarnos caía a tarde, camiño do horizonte. O faro pola noite era como a banda sonora dunha alarma que está en perigo permanente. A nosa rebeldía levounos a non escoitar as palabras que os vellos mariñeiros dixían. Casi naufragamos á porta da casa. Apañounos outro amencer coa voz rota, sen alento para cantar. As gaivotas peiteaban nos peixes e no vento, calados os corpos e os sentidos rumbo á lonxa de Vigo. O temporal mandounos pa terra. Pelexamos hasta despertar. Porque esta foi unha noite que nos colleu a néboa. E claro, naquele barquiño que era un cascarón. Cada vez que o recordo, un día do Carme, había festa en Moaña, e non o mar, oixe. Eu escoitaba as bombas de palanca que eles xa me cagan, de perpajanas en pesetas. E vai un papa hostias. Aquí o mar, Pero bueno, porque daquela era máis chavala, pensaba así. E sabía que berrar, berrabas. Entón, agora non, Vou vos a ler un poemiña máis. E despois, o que queira ler, pode coller un libro e ler, sin problema ningún. Porque estamos a recordar, aí atrás berráronme, porque foi unha redondela a presentar un libro, xa non recordo, este non foi outro. Foi a presentar un libro, e claro, como éramos todos conhecidos, había 20 ou 30 anos que conhecía a xente, dixo, que carai vou cobrar eu? Levar o libro, home, levar o libro. Non? E levaron o libro e acabamos nun furancho hasta las... Esa está. Porque iso tamén é facer patria, ser país. Xente ten que ler. Entonces as anduriñas que xa están na casa, temos unhas anduriñas que veñen todos os anos. E eu sempre pensei que eran negras. E cando miro eses colores que teñen, porque non marchan, eu vou ali e están ali quietas. Oye, branco, aquel colar así todo castaño, son unha maravilla. E sen embargo, cando andan a xogar no aire, non detectas eses colores. Pensas que son negras. Son un fenómeno. Eran tempos de penuria, cando a lúa era dona de longas mareas, e o sol traía cantigas dunha nova primavera. Caía a chuvia, como noutros tempos de mariñeiros verdadeiros, loitadores de chan dos eternos mares. As luces do céu, na estación das choivas, acompáñanos como o amor das andoriñas. As sombras caen baixo a lúa, que xoga coas incertezas nas noites, de brisa do norte que te come. Era aquela unha calma, antiga polos camiños da terra e do mar. Eran os vellos xeitos da vida. Como creo que vos estou aburrindo, e non temos... Abre turno de debate. Vamos a abrir un turno de debate. Vamos a abrir un turno de debate, ou a gente que queira ler algo, porque eu... Bueno, e aquí con isto eu remato, porque non me parece normal. Dios, pouco vocabulario temos, Tiñamos que estar máis... Entendes? Temos que practicar iso, ensayar. Este foi un poemiña pequeniño que lle fixen cando morreu Domingo Villar, e saliu publicado no Faro de Vigo. Teña que ser de Vigo. Pola noite desde a fiestra, isto é real, porque eu teño o privilexio de vivir nun sitio onde teño o mar así ali, entón miro todo, cando botan as nasas, cando berran de noite, os mariñeiros, aquilo, outro, todo.
Pola noite desde a fiestra vexo esas luces febles das jamelas que bailan ao son das ondas. Escoito falar os mariñeiros que traballan pegados á terra. Ali, onde dorme a pedra do Corbeiro. Tamén ve subir as néboas, sojando coas sombras. E nunha desas sombras vin o último barco. O último barco puso rumbo a un horizonte infinito, con soños e ilusións pegadas a súa alma para sempre. E Domingo Villar. E con isto, e outra cosa, volver a darlle as gracias a Cartabón, volvervos a dar as gracias a vos. E se alguén quere ler un poema, Eu quería facerche aí está o libro. unha pregunta. Dígame. Ti cando te plantexaches este libro, dixeches, bueno, vou escribir un libro de poemas sobre o mar, ou os poemas os tiñas por aí, o que fixeches foi unha recopilación? No, fun xuntando pa este menester, non? Pa este libro. Evidentemente quedaron moitos poemas relacionados co mar sin ir aquí. Pero eu creo que estes eran os que tiñan que ir. Non sei. Era poemas que xa tiñas ti? No. Ou fixeches Sí, algúns os tiña e outros que os fixen. A mantenta para iso. Efectivamente, para o libro. Hai que dicirvos unha cousa. Eu, últimamente, estou escribindo pouco de poesía. Tuve aí un parón. Pouco porque non vos facedes a idea o que podo ter sen pasar a limpo. Entón, bueno, isto hai que poñerlle borrón aquí, para. Entón, agora estou me centrando máis nos relatos. E tamén vou ter que parar. Sinceramente, porque, mira, non é porque eu, como xa che dixen que non tiña abuelas, ni abuelos, entón, pois, se me boto a cavilar ben, podo ter perfectamente uns 5 ou 6 libros escritos, sen publicar. Están escritos, non, hai que ordenalos, hai que pasalos a limpo, hai que... Pero vai dicir, escritos están así. Eu teño ainda a manía de... Eu escribo todo a bolígrafo, todo a boli. E despois vai ao aparato. Pero, é dicir, entón chega un momento que terei que parar. Porque, claro, tamén últimamente me doen as mans. E digo, joder, a ver se vai a ser que dentro de pouco non poida escribir. Por artrosis ou esta atrapallada. Pero Cuidado. Podes gravalo. Bueno, o de gravar tamén só intentei cando entrevistaba aos vellos e tal, pero despois iso era unha masada, porque tiña que volver a escribir, e dixen, pero eu estou aquí jodido a cabeza, entendes? Entón é un pouco, pero bueno, todo o mundo ten dereito a escribir e a publicar, mal ou ben, é igual, o importante é, como dixía o home aquel que veo ali a moaña, o importante é escribir. E iso pregunto yo a Manolo Rivas, é escribir. Non quero máis nada. Hai que escribir. E eu, se tendes algunha pregunta, podedes facer, ou se queredes ler un poema do libro ou tal, porque non vou estar eu aquí, oye, algún donativo. Eu, joder, mira que foto chula, mira. O mar aí batendo aí na jamela. Este Paco é un fenómeno. E tamén vos digo, neste libro tamén axudou aí Aljo Bari, que está aquí, Heitor Mera, que é o que me corrixe toda esta atrapallada, sempre está aí a romper a cabeza, claro, evidentemente. Entón, agora, aí atrás, cando foi? Hai 15 días estuve con ele, tomamos un café, e cando para tomar un café xa é un peligro. Entón, levei un pendrive. Con calma, que temos millo no canastro, ti tranquilo,
tal... O 2 días hai fecha. No, non fun. Pero é pa un relatiños aí, uns relatos e tal. Pero eu, porque me topo, case vos vou dicir que últimamente me topo moi ben no relato. Porque vas presentar un libro de relatos e eu últimamente xa termines facendo un monólogo. Entón quedas como Dios. Entendes? Porque claro, dices ti, bueno, outro día en Marín, ti viñeche a Marín, non estuveche en Marín, o que te perdeche. Pero estaba José. Ali en Marín, claro, dixo eu, oye, o libro, evidentemente, este libro nace cando un rapaz da aldea que solamente se bañaba no río embarca nun barco á pesca, cruza o Atlántico para ir aos caladeiros de Boston con 16 anos. Dillos un rapaz que vaya con 16 anos. E non é iso. É que ali cruzar o Atlántico, se alguén foi, se sabe o que é. Eu recordo que eu estaba na maquinilla do barco, tirado como unha escombrera ali, tirado, amareado, tirado no chan. Non había home, nada, nin comer, nin dormir, nin nada, fuera. Ali estaba tirado. E de repente, debíamos levar 3 días ou 4 de ruta, son un ruido que aquilo parecía a fin do mundo. Un ruido enorme, inmenso, unha cousa loca. Eu abrín os ollos e tal, e claro, miro vir a xente de dentro do barco, todo o mundo co chaleco, ras, e a min tiraron un chaleco que arriou un golpazo na cabeza, que ainda me doios neste lado dereito. Pero nem me levantei. Dixo, bueno, isto, como é para morrer, morremos todos. Esa foi a miña teoría. Para que vamos a esforzarnos. Ese non me levanto. E non me levantei, E veña, pum, mira, tal, pum, plas. Que fora? Fora un golpe do mar, arrancou a ancla do barco. E arrancou a ancla, arrancou cadena e todo. E a cadena contra o costado do barco, imaginaros o ruido que fixo aquilo. Unha cousa descomunal. Entonces, fomos a pesca do calamar. Prohibido comer lombrigante. Xa estábamos ben avisados. Entón, claro, a pesca do calamar veña, e non se pode comer lombrigante. O primeiro que veo a bordo, a comida. E despois, máis de lo mismo, amigo. Pero un día presentas ali, coincide, mirad, a vida, isto é hostia. Coincide, nós presos en Estados Unidos, presos no muelle de Brooklyn, eu ali, con 16 anos, presos no muelle de Brooklyn, e morre Fanchuco, morre o can. Xo, bueno, daqui xa non salimos. E morreu o can. Entón, bueno, non podíamos salir á calle, estábamos ali detenidos co barco, porque viñeron un guardacostas, e aqueles machos, mira, cunhas lupas, e cunhas tenasitas así, iban collendo as cascarillas que quedaban do lombregante nos cuadraditos do asiento do comedor, que manda carallo, e por aí nos joderon. Entón, fíjate ti, mira se a os, cos adelantos que hai. Entón, veña pa terra, non se podía comer porque era para a pesca dali, por nativos dali. E máis estaba totalmente restringido. Eles tiñan permiso para calamar solo. Entón, bueno, veña, tomamos presos ali. Era unha fulana, un xerif, unha muller, pero era un xerif. Eu acordábame das películas. Unha estrella aquí como un mundo, revólver, e tal, e veña, iba pasando. Tiña cabalo? No, e cando chega a son tamén, a tipa mira, baby, Coca-Cola. A la vai. Baby, claro, era un rapaz. Entón, Coca-Cola. Entón, cando nos deixan ir a terra,
evidentemente, onde vamos a ir? Os veteranos, vamos ao cine, mirar películas porno. Entramos nunha sala de películas porno, desde a mañá hasta a noite. Pero aos 10 minutos, hostia, eu estaba sentado e notei así algo. Dixo, joder, que pasa aquí? E meto a man así no asiento e unha carteira. Digo yo ao meu cuñado, oye, vou ao baño que non estou nada ben. E vou ao baño, saquei os cartos e deixei a carteira ali. As cousas como son. Honrados, sí, pero americanos. Os americanos non tiñan un puto duro. Entón, ao salir do cine, todos andábamos a dúas velas. Dixo, como? Vamos a comer a un restaurante. E invitei-nos ali a un restaurante puertorriqueño e hasta nos fixo unha tortilla de patatas. Tortilla española. Entón, despois fun a comprar unha samarra, porque estábamos a 40 grados baixo cero. Mire, que isto era brutal, caía neve día e noite. E vamos a Newark, un pueblito ali cerca de Newark. Entonces, claro, estábamos esperando por o taxi, e o taxi, estaban os negros diante de nós, e inda que ti estuveras diante dos negros non te levaban. Se o taxi era negro, collía os negros. Cando o taxi era blanco, collía os blancos. Xa ver isto. E non se tía esperar, Bueno, comprei unha samarra, unha polar daquelas que traían así un felpudo por aquí, que ainda non sabía. Aquí, rapaz, aquilo fardaba máis que Dios. E eu, claro, ali deime cuenta de que non cambiamos máis. E eu, a samarra metida na bolsa e papando frío esperando por o autobús. Me cago en Dios, te teño que estrenala lá. Esta samarra vou a estrenar en Moaña. Mira que gelipollas, que non podía coller a samarra e vestila que se pasen os fríos outros. Eran aquelas cousas que había. Entón, por iso vos digo que este libro nace aí. Mirad onde nace ese libro. Como cando ao pouco de casarme iba así, baixaba ali a Ribeira, sabe, ali na baixamar, a coller así algunhas nécoras e tal, non conocía ni as nécoras. Entón, un día collín, eran todos tatelos deses que non valían pa nada, deses queimacasas. E chego á casa, unha caldeirada de nécoras, traigo aquí, me cago en Dios, é aquela vella ruín, ainda me puso a fider, ui, xa me cago en Dios, pois meten po esterco a mí. Entón, te das cuenta? Pero despois aprendín a coller nécoras, e a coller de todo. Entón o libro é así unha cousa que queredes que vos diga. Volvín a Nova York moitas veces, hasta fixen de monajillo, un cura lá en Canadá. E dixíamos o capitán, chapela, tú, cando el pare, dixes amén. E afora. O capitán co que eu anduven era sobrinho de Carrero Blanco. Así que, mirar, cuidado que... E eu recordo, desde logo, a ver, son cousas que facías cando eras chavala, pero éramos malos de caralho. Porque eu tiña que levantarme ás 6 da mañán ou ás 5 da mañán para traballar. E os oficialitos e tal levaban as mulleres a bordo, non sabes? Ainda a darche máis chollo. Aí mañana nos despiertas que vamos a pasar por la antigua Constantinopla. Aí sí. Vou eu quento a pota do café, aquilo ferveu 2 horas. E ao chegar a Constantinopla todo o mundo ao baño. Nin Constantinopla nin Dios. Aí, hostia. Eran cousas de rapaz. Pero bueno, agora si que tendes algo que dicir, senón... Luis, vou a unha pregunta. Dime. Que és un hombre moi inspirado. Cando tes a inspiración por as noites, non che da sono
Tomaron por acá, e irte para a cama. E non tes ganas de pensar en... No, porque eu son moi metódico, Ah, bueno. eu son moi máquina. Entón, é dicir, é raro o día que non escriba nada. Por exemplo, como onte, que me topei mal, hoxe estou ao 50%, por certo. Non estou ao 100%, 12%. Estou ao 50%, porque claro, topei-me fatal. E eu penso que foron unhas fresas que comín 2 ou 3 fresas sin lavar. Sabe Dios o que lle mete. E me joderon, porque as lentejas estaban moi boas. Eran vegetarianos todos deso. Que eu pico todo, todo ben picadiño, as verduriñas todas. E depois dicía a tía da outra, eu pensei que tiñades unha máquina para picar iso da maneira e resulta que es piqueu. Pero bueno, é así. No, Bari, en serio, eu teño que escribir todos os días. E normalmente o fago á noite. A noite era pereza. Ir para a cama ou mirar a película e... Non creas, porque boto ali a radio, está ali... Non tes televisión, entón... E non teño tele, esa é unha das ventaxas, Cuidado. Que cando lle dixen os de Movistar que non tiña tele, por pouco prenden. Se macho, pero vamos a ver. Levei o paquete que me deixaran, había non sei cantos anos, co presinto ainda. Aqueles paquetes que viña con non sei que, máis outro. Oye, eu non teño tele, non teño tele porque eu coa radio, tal, vai un pouco a radio, pois, como me meto así a escribir e tal, pois, fora. Alguna pregunta máis? Alguén quere ler un poema? Vou vos a dicir que vamos cumplindo, Faltan pouquiño para ahora, Bueno, pero non ten por que ser unha hora xusta, o sea, Bueno. senón non cobramos. Bueno, se non hai máis preguntas, tampouco vamos a ler máis. Donde está a señora da casa? Por favor, veña aquí. Vamos a facer un agasallo desde a Irmandade do Dolmen, que esta é outra historia que daríanos para toda a noite. Vamos a facer un agasallo para que o abras por a labor que facedes, non por min, porque eu veño aquí daquela maneira, pero a ver se me entendes. Bueno, Non sei se entendes ou non entendes, pero se non entendes é igual. entendo. A ver, un agasallo da Irmandade do Dolmen, de Moaña, a pro... A ver. A ver, bótalle ali para que saca foto. Era que... Ah. Vou abrir todo. Abre aí. Oh, Luis. A ver, A ver. se non miramos nós por nós, quen vai a mirar? Sí. Entón... Aí. Verdade. Moi ben. Ai, Luis. Baixa un chisquiño, que se vexa a cara, baixa un pouco. Ai, que así. Non hai moito que ver, O pouco que é aquí, señor. Un pouco así, tuntún. No. Daquela maneira. Sabemos facer as cousas. Como non sabemos os do país. Home, Que sí. Toma. un aplauso. Aí. Ala. Sacaste los colores. Home, Sacaste los colores. moitas gracias.